Ninguén tiña Gaspar su tuyo de batitalas e con barro por home de vos iso. Algunos decían que ciertas quenturas sufridas cando neno lle deixaran como espetada entre as cellas, unha iba co privaba de rexer ben. O autor desta novela está especializado na investigación histórica e de promoción turística vencellada con Mondoñedo. Tamén ten publicado varios relatos e unha novela breve. Cando Gato mira desguello foi a súa primeira novela longa.